O Concello de Pontevedra ten lista a reforma integral da Praza da Liberdade. Trátase dunha actuación que busca mellorar toda a contorna e facela máis verde, así como reordenar os espazos e as circulacións na praza. Que se vai a actuar mellorando a circulación transversal da propia praza, deixando varias zonas, unha parte que está anexa ao novo local social e outra parte que sería máis de estancia e de conexión co resto da cidade e co resto de Campolongo, non? O proxecto contempla a creación dunha cuberta verde sobre o aparcadoiro soterrado, unha intervención que conta cun orzamento de máis de 130.000 euros con fondos da Fundación Biodiversidade. Había unha previsión inicial de cuberta verde no Pazo de Cultura, pero que nós consideramos que, dadas as características climatolóxicas do noso país, teñen moitísimos problemas e trasladamos eses fondos a esta cuberta en riba do aparcamento da Audiencia, non? Nesta nova imaxe da Praza da Liberdade tamén está prevista unha nova vida para a antiga cafetería. Está pechada dende xaneiro de 2018 e a súa licitación quedou desertada en 2 ocasións. Por iso, o Concello decidiu convertela nun local social que estará xestionado pola Federación Castelao. O baixo que ocupan actualmente quedará para a almacenaxe do Concello. Que era unha cafetería, quiosco que había na parte superior, é un sitio máis digno e axeitado para visibilizar, non, a presencia da Federación e as actividades que poida facer no espazo público. Cando chegamos a este acordo, nós o que intentamos con este centro é, digamos, darlle unha nova vida á Federación Castelao, ao mesmo tempo de que todas as asociacións que non teñan locales propios ou queiran desenvolver unha actividade tamén no centro da cidade, pois tamén pode vir. A reforma está en fase de anteproxecto. A intención é contratar o proxecto de execución nos vindeiros días para despois sacala a contratación. As obras teñen un orzamento de 450.000 euros, cofinanciados con fondos europeos, e estarán rematadas no 2024.